resultado normal das palabras que en latín acababan en tio e tia, como fortia, é forza. De aí que as palabras patrimoniais que viven na nosa lingua desde as súas orixes teñen finais en za e zo. Por exemplo, pazo ou forza, que son coñecidas, pero tamén outras como presenza, espazo, diferenza, graza ou sustiza. Outras palabras que entraron máis tarde, cando comezou a utilizarse a lingua en textos cultos, se proceden directamente do latín, en cambio, conservaron os finais máis próximos á raíz latina, como é o caso de silencio que se puxo na pregunta.